A Deputación de Lugo estará vixiante e activa na defensa do mantemento do campus lucense logo do anuncio da Universidade de Santiago de aprazar os recortes que afectarían a varias titulacións do campus Terra. Recibimos con satisfacción a nova de que se manterá a oferta académica no noso campus eh, despois destes días de incertezas onde evidentemente eu creo que a Deputación de Lugo foi contundente na defensa do campus eh, máis alá de opinións filosóficas que todos son respetables Pero, como digo, non estaremos eh, moi vigilantes e moi activos na defensa do noso campus. A institución provincial podería reducir a súa chega a Universidade de Santiago, que supera o millón de euros anual, se se suprimen os grados de paisaxe e ensañaría civil e procesos químicos e se, se converten en interuniversitarios os de agrícolas e forestais cos Campus de Ourense e Vigo da Universidade de Vigo. O presidente José Tomé afirmaba o este martes tras a firma dun convenio co reitor da USC por importe de 370.000 euros correspondente ao pasado exercicio. Compromisos e a palabra hai que mantela e así o facemos para que podan justificar eses gastos que incurriron contando con este convenio. Pero tamén xa lle comentei que no orzamento para 2024 non vai como nominativa non vai como nominativa este convenio. É certo tamén que temos o crédito, por tanto, hai crédito, para poder asinar ao largo do ano un convenio coa USC, igual que este, se a cousa evoluciona ben. Ademais, o Grupo de Goberno levará ao Pleno da Vindeira Semana unha iniciativa solicitando a Xunta de Galicia que modifique o decreto de 2011 que regula os campus periféricos. É urxente que a Xunta de Galicia cambie o decreto que regula o funcionamento dos campus, dos campus periféricos, que xa ten 12-13 anos, e que adopte pois, unha, que adapte, mellor dito, que adapte esa normativa á realidade social e educativa actual para que o campus de Lugo poida seguir mellorando e medrando. Para elo, José Tomé confirmou o reitor que a USC terá sempre a mantendida da deputación dicir, moitas das realidades do campus teñe, funcionan gracias á deputación, a granxa experimental, temos proxectos novos como a granxa de, de Porcino, que son pezas clave para que titulacións universitarias como a de veterinaria puidese acadar o selo de calidade europeo, sin eso non sería, non sería posible, o, complo, o compromiso decidido da deputación co outra peza fundamental como o hospital Rofcodina, decir, é verdade que, eh, gracias a isto, conseguimos artellar todo o que conforma unha rede de servizos que son esenciais para que este campus teña este perfil que ten. A colaboración que mantén coa USC sitúa a Deputación de Lugo na institución provincial de España que máis aporta a Universidade Pública.